Lores di que de momento non conta nin con ningunha invitación da Xunta para falar da comarcalización do Parque de Bombeiros nin con ningunha invitación para ter unha reunión en relación a este asunto. Por esta razón, Lores insta deste xeito a Xunta de Galicia a que lle digan ao goberno local o que queren e a partir de aí sentarse a negociar. O rexedor pontevedrés dixo, unha vez máis, que non ten ningún inconvinte en falar sobre este asunto e que están á espera de que se lles presente unha proposta seria. Non hai ningún escrito no Concello para ninguna reunión sobre esta cuestión. Nós xa dixemos por activa e por pasiva que estamos abertos a esa comarcalización con dúas condicións fundamentales, que é que os veciños de Pontevedra non manteñan a calidade do servicio e que aos ciudadanos de Pontevedra non lle custe máis esa comarcalización. A partir de aí, obviamente, pois estamos abertos a todo tipo de negociación, non? Lores ten claro que todo o que sexa mellorar o servizo de bombeiros a nivel comarcal será benvido, pero tamén sabe que se leva falando moitos anos sobre este asunto e lembra que nunca se chegou a unha proposta seria e formal. De todos modos, o alcalde considera ridícula a cifra de 2 millóns de euros anunciada pola Xunta de Galicia para unha posible comarcalización dos parques municipais na nosa comunidade.